O polvo volveu esta semana ás rulas galegas tras 45 días de veda. Na reapertura constatouse a abundancia do recurso. As embarcacións que descargaron en Ribeira non tiveron problemas para coller os topes de 30 kilos. Sí, ayer estaban a la 1 da tarde os barcos en terra, teñen un tope de 30 kilos por cabeza. Eso se o respetan ou non é cousa deles, pero había barcos que a 1 da tarde as 2 estaban en terra. En canto ás cotizacións, mantéñense en niveis similares aos de antes da veda. Na praza de abastos de Ribeira roldaba os 10 euros, un prezo non especialmente barato. Hay un poco más del que cuando se acabó, pero bueno, mantiene bastante el precio, no tan caro como cuando acabó era una locura, pero ahora le llega, mantiene el precio bastante fuerte. Y si llega a haber menos, pues seguiremos como cuando acabó. Va igual. Mais ou menos os precios son os mesmos. Aquí está 10 euros, o mediano, de quilo e medio, así máis ou menos. Sen embargo, había ganas de polvo entre os compradores, que non dubidaron en facerse con este prezado produto, un das estrelas dos menús estivais. A xente tiña ganas de pulpo, agora teñen que vir. La gente viene con unas ganas tremendas, pero cuando ve el precio, ¡buah!, echa mucho para atrás. Parecelle caro, pero levan. Sí. Había moitas ganas. Home, había moitas ganas de pulpo que había, xa tempo que non había, entonces a xente ten gana. E algún que había nos congeladores, pois xa se foi terminando, entonces hai que repoñer. Sí, eu xa vendí 20 kilos deles, cariño. Eso que estamos nunha plaza que aquí non se vende un pulpo.